Bueno, ben, toca agora a Xulia Marqués Balea e a mí presentala. Bueno, xa vos dixen que coñecín a Xulia cando estábamos realizando este proxecto no noso cole, e xa vos dixen que quedei encantada coas actividades didácticas que ela programou para os nenos, non? E coa súa sensibilidade respecto dos tesouros que son os topónimos, non? E como invitaba os nenos a soñar nese país imaginario cheo de nomes que chegaban metidos na caixa das palabras máxicas, e esa fermosa idea de que todas son favoritas porque son nosas, e ese compromiso final de cuidar e velar para que os nomes con que os nosos avós e pais e tataravós bautizaron estas terras pois sigan sempre vivos, non? Xulia é licenciada en Filoloxía Románica e doutora en Filoloxía Galega, versando a súa tese de doutoramento sobre a toponimia do Concello de Trabada no 2004, o seu lugar de orixe, culminando durante algúns anos o estudo da toponimia trabadense coa súa labor como docente. Ademais, habería tamén que destacar o seu labor como secretaria da Asociación Galega de Onomástica, na Secretaría da Revista Galega de Educación e como coordinadora técnica dos equipos de dinamización lingüística da Secretaría Xeral de Política Lingüística. Xa dende os anos de investigación da toponimia de Trabada, preocupaba a Xulia o aproveitamento didáctico da potencialidade dos topónimos nos nomes de lugares, non? A súa presencia no ensino era meramente ocasional e circunscrito a algúns temas da área de lingua e da ensinanza secundaria, pero Xulia pretendía reivindicar o papel dos topónimos como fonte de coñecemento interdisciplinar, non? Precisaba de ser unha ferramenta teórica básica e un manual que axudase a unha intervención planificada dende aula, e así surgiu a toponimia na escola. E máis tarde, enredando nos topónimos con Rodario, que o seu objetivo era achegar a toponimia á aula dunha maneira lúdica, non? Porque, como di ela, non se lles pode pedir aos alumnos que aprecien o pasado se non o senten como seu, e para sentilo teñen que conocelo e que sexa significativo para eles. Entonces, bueno, gracias, Xulia, por axudarnos, os docentes principalmente, a transmitir este amor por os topónimos como algo moi noso. Bueno, bons días. Bos días, tampouco. Está. Bueno, despois deste mal empezo, bos días a todos, gracias por estar aquí a esta hora. Eu vou empezar, tamén teño que dar as gracias á organización do Congreso e a Pilar por estas amorísimas palabras que ela dixo para empezar a presentarme. Eu vou empezar a facer unha reflexión sobre o que supón o estudo e a entrada da toponimia na aula, o que eu entendo que debe ser, e despois imos facer un percorrido por todas aquelas prácticas educativas e material didáctico e todo aquilo que rodea o mundo da toponimia na aula nestes últimos 10 anos, se nos dá tempo. Se non, en calquera momento podedes contactar comigo a través dese correo electrónico ou o teléfono que va a andar por aí en mans de Lois e de toda esta xente para, por se hai alguén interesado en precisar alguna das cousas ou en aprender algún dos aspectos que temos por aí entre mans. Titulei a miña comunicación Os topónimos toman a palabra e empezamos logo cunha reflexión inicial que nos vai levar pois uns 20 minutos e despois irei mostrando produtos, experiencias destes últimos anos. Estaba outro día mirando ese paquete que publicou a UNESCO, ese paquete pedagóxico, de materiais pedagóxicos que publicou a UNESCO no ano 2005 e que titulou Patrimonio Mundial en manos de jóvenes, conocer, atesorar e actuar, e dixen, bueno, pois acabe perfectamente o título e o objetivo escrito por eles para empezar esta charla e para formular a charla. Dicías ali que o que se pretendía con aquel produto era educar e formar en valores patrimoniais. O objetivo último era defender e conservar o que tiñamos
e un dos obxectivos básicos era o feito de contribuir con aquel paquete de materiais a crear outra sensibilidade. En este concepto imos profundar ao longo deste espazo. Eu vou empeñarme logo, na medida do posible, dar a coñecer o que se fai aquí e que os nenos poidan aproveitar e recoñecer o que teñen seu. Utilizando de novo esa palabra sensibilizar e entresacando dese inicio do paquete unha frase que pudera servir ben, collín esa referencia da páxina 69 na que se dicía, na que se pretendía a UNESCO, sensibilizar o alumno con respecto á importancia de promover a implementación da conservación do patrimonio. É evidente que nós, nas aulas, tanto en primaria como en secundaria, temos que traballar por esa sensibilización. E a educación, é evidente, que nos dá unha ponte, que nos ofrece un espazo que debemos traballar e no que debemos incidir. A educación é logo unha ponte de comunicación que é moi válida para traballar pola sensibilización, pero tamén pola posta en valor, pola difusión cargada de valores, en definitiva, por toda aquela mediación que se pode dar entre os individuos e os seus sinais de identidade. É importante dicir tamén que a educación debe nos situar no presente e diante do que nos rodea. E iso implica, para calquera dos que somos profesores, involucrar o alumno en experiencias de aprendizaxe construídas no contorno e no presente. Que quere dicir isto? Pois que ten que chegar a descubrir o territorio e a facer de entender que ten un referente cultural e persoal propio. Hai que integralo no contorno e que se identifique, que chegue a identificarse con ele. Como se traduce isto? Pois, ensinando, aprendéndolle a que os nomes, os lugares non son só nomes, son nomes nun espazo real, cuxo coñecemento levará a situar e a relacionar de forma significativa. O espazo logo vai se converter en lugar a medida que lle outorguemos significado e valores. Debemos tamén establecer ligazóns significativas con referentes que o circunscriban a ese lugar. Entón, cumpriría prestar atención primeiro aos saberes que o topónimo leva consigo, pero tamén ao uso que se fai, e facelo cunha nova mirada e con estrategias próximas ás experiencias dos alumnos, é dicir, que o seu punto, que o seu lugar, sexa un punto significativo no esquema espacial que ele ten. Por qué? Porque convén evitar que o patrimonio se perda e que, sobre todo, perda a súa valoración, é dicir, que morra socialmente ou que se destrúa. Incídese moito, todos os que traballamos toponimia na aula sabémolo, que é un recurso que está ao alcance de todos, que se nos presenta de balde, que é absolutamente rico, variado, que ten unha certa temporalidade, pero tamén convén ter en conta que é un recurso non renovable, según din pose Salcines nesa referencia que eu incluo aí. E trouxe un dito, trouxen dous ditos, pero un deles modifiqueino para que me acaia ao meu obxectivo. Non se sabe o que se ten ata que se perde, e non se sabe o que se perde ata que se ten, eu diría máis ben ata que se coñece. Para a comunidade educativa, para os nenos de 5 anos ou 6 anos que eu teño diante, é a toponimia un patrimonio descoñecido, que fai o sistema educativo e o ensino obrigatorio por darlo a coñecer e por integralo. Pode o ensino facelo ser? Debe? Bueno, eu creo que pode. Pode porque, como ben se demostrou, aínda que no proxecto de Camos, como dixo Pilar, participou toda a comunidade educativa, e foi un macro proxecto, en calquera escola hai un tecido estructural que permite facer este tipo de traballo, e todas cantas actividades se fan ou se programan nos centros, se están ben programadas, teñen un efecto evidentemente multiplicador da mensaxe que se quere transmitir. Débese, por suposto que se debe, porque evidentemente o desapego
e o desvalor cara ao noso, hai que vencelo. Como se debe facer, ou que o que o profesor pode facer? Bueno, é evidente que hai que desenvolver unha actitude crítica e solidaria cara á preservación do patrimonio. É evidente tamén que está a aprendizaxe en valores, detrás diso, e protección do noso. A seguinte sección é o título: o patrimonio ten que ver coa identidade e coa memoria. Efectivamente, sí, coa identidade é o noso propio ADN, o noso DNI, a nosa tarxeta de identidade. A UNESCO dicía que era en realidade eran os nosos puntos de referencia, os nosos estándares de excelencia. Pero tamén dicía que a cultura tradicional e popular, en tanto que expresión cultural, debe ser salvaguardada para o grupo cuxa identidade expresa. Por tanto, deberíamos formular a necesidade de formar alumnos que sexan conscientes de defender a súa identidade, de fomentar o sentido das súas responsabilidades na salva e garda dese patrimonio. Reflexión sobre a identidade, reflexión sobre a memoria. Dice sempre que os soportes de transmisión da toponimia son a oralidade e a memoria. Pensemos aquí, oralidade, memoria. Que papel xogan na aula en Galicia nos nenos? Ben, pensemos, cal é o papel da tradición oral e das formas tradicionais de aprendizaxe, de transmisión oral? Hai transmisión de saberes e de contidos entre as xeracións? Está esa cadea interxeracional rota? Dicíamos, o patrimonio ten que ver coa identidade, coa memoria e co futuro. O topónimo podemos analizalo ou debemos analizalo dentro dese cadro temporal que ten un pasado, evidentemente é un concepto hereditario, ten un presente, un uso e ten un futuro. Entón, nós o que debemos, ou o que eu preconizo que se faga é que se articule ese pasado, pero tamén coas necesidades e cos valores do presente. Que ten que dicir a escola neste campo? Bueno, o desenvolvemento na aula de calquera aspecto relacionado coa toponimia potencia e incide nos seguintes aspectos educativos. Permítenos, por exemplo, poñer en contacto distintos departamentos. Fai posible que o alumnado obteña unha lectura máis ampla e completa do seu proceso formativo. Pódese traballar ao mesmo tempo e dentro do mesmo proxecto todas ou varias áreas de coñecemento. Potencia o traballo en equipo. Ao ser un programa dinámico, permite que o alumnado desenvolva a súa creatividade, o seu talento artístico. Non temos nada máis que acordarnos dos nenos de 6 anos e de como plasmaban iso nun simple debuxo, pero hai máis. Para alumnos que teñen problemáticas de aprendizaxe, xera máis motivación, porque están ao mellor máis predispostos que para os contidos teóricos. O manexo das fontes orais e das entrevistas que se fan cos maiores tamén xeran valores como o respecto e a escoita, e o proceso de documentación e investigación pon o alumno en contacto con outro tipo de fontes que non son habituais na aula. Xa se viu a visita ao arquivo, as hemerotecas, e aproxímano a outras institucións tamén máis saladas e educativas. Tamén ao traballar directamente o alumno séntese protagonista do proxecto do que é partícipe. É importante tamén facer unha actividade didáctica paralela, é dicir, algo complementario, como les fixeron cando estiveron en Sabarís, era, onde fixestes a posta en común cos coles da comarca? Sí, en Sabarís. Bueno, pois unha actividade didáctica paralela, é dicir, que a información transcenda ao público, especialmente ao local, fora do que é o ámbito escolar, o ámbito educativo. Entón, a formación e a comunicación, primeiro formar, traballar e comunicar, eu creo que son os recursos máis axeitados. Trataremos así logo de dinamizar o patrimonio toponímico e, retomando a idea anterior, de articular o pasado coas necesidades e valores que temos no presente. Que teñen que dicir os dous axentes que temos en fronte neste caso, mestre e alumno? Bueno, que ten que dicir o mestre? Titulei a didáctica do patrimonio dentro e fora da aula.
Ben, dentro da aula xa se demostrou que o topónimo era un recurso, ou a toponimia son recursos didácticos aptos para o desenvolvemento dos programas curriculares, un bo soporte para a transversalidade, favorece as áreas de coñecemento, o carácter indisciplinar no desenvolvemento dos contidos. Os especialistas que se moven neste ámbito veñen considerando a toponimia un campo de coñecemento que se pode abordar multidisciplinariamente ou interdisciplinariamente, que se pode aplicar multinivel, que pode formar parte do ensino formal, pero tamén como eixe transversal. Hai que dar o papel central que lle corresponde, porque tamén nos pode informar sobre a historia, a xeografía ou a biología. E hai que evitar, por tanto, que se converta nun recurso pasivo, nun simple auxiliar semilúdico, e fora da aula, volvo a insistir, haberá que facer a oportuna pedagogía, porque é evidente que o público, ou a comunidade educativa, o entorno local, hai que devolver toda esa bagaxe, pero resignificada, cun novo valor. E o alumno, bueno, pois o alumno, o fin último é convertelo, evidentemente, nun agente activo, nun dinamizador social, e, ao fin e ao cabo, o que se pretende é que protexa, que conserve, que axude a conservar e a difundir o patrimonio. O mellor non o coñece porque o que faltan son as canles de información ou as ferramentas formativas. Entón, a través da escola, o que podemos facer é establecer e potenciar o contacto con esas canles de información e tamén amortecer, en certa medida, as carencias formativas que poidan ter os profes. A didáctica dos bens patrimoniais é un campo disciplinar inexistente, e traio aí a referencia a Ivo Matozzi, vaise configurando por medio de prácticas que agora vos vou mostrar e de produción de materiais. Experiencias. Podía mostraros a que fixen en Nigrán un pouco máis detallada, pero como xa se repetiu, pois tampouco quería facer fincapé nela. Se temos 2 minutiños ao final, recuperaremos iso logo. Que traballos se veñen facendo nas aulas galegas? Porque a parte dos macroproxectos como este de Nigrán, no que vistes que a partir dun cole pequeno con 40 ou 50 alumnos, un profesor implicado, varios pais que axudaban, chegaron a facer todo isto, pois noutras partes de Galicia, evidentemente, e ao longo destes últimos anos, veñense facendo cousas. Non por ser menos sinxelas, creo que deben ser obviadas. Son produtos para entendernos, resultados moito máis discretos, pero igualmente importantes. Hai recollidas de campo, e fixéronse en varios sitios, con envergadura desigual e utilizando ferramentas moi desiguais. Esta era unha referencia a unha que fixo o Félix Muriel de Rianxo, pero non nos imos deter porque temos pouco tempo, pero tamén sigue só ben falado ali, podedes ver vídeos de Vilamarín, Coles e Amoeiro, no que aparecen os nenos facendo recollida. Habitualmente vai ligado todo o material e ferramentas que ofrece o proxecto Toponimia de Galicia, adaptando, evidentemente. Tamén na zona do Xurés hai un programa que fai referencia a esa recollida. Falouse aquí desta toponimia na escola, é unha guía que se empezou a facer no ano 2001, que se publicou no ano 2003, é dicir, é unha guía que xurdiu tamén no contorno dun equipo de normalización lingüística no Instituto no que traballaba, no Castro Alobre de Vilagarcía, dentro dun obradoiro de toponimia, e que fomos saindo, recollendo e formulando todas as sesións sucesivas de traballo cos alumnos. Era algo que se iba deseñando, era algo que se ia facendo, era algo que ia paralelamente correndo a unha recollida que facíamos na parroquia da Laxe. Ben, isto evidentemente xurdiu
tamén porque o proxecto Toponimia de Galicia naquele momento estaba botando a andar. Eu estaba nesa última fase tremenda da tese de doutoramento e a mí parecíame que o meu traballo no instituto precisaba unha ligazón con algo que se estaba facendo, digamos, desde un punto de vista máis formal, con material que eu podía aproveitar na aula. Entón surdiu un pouco de ponte. Evidentemente isto distribuíse polos coles de primaria e secundaria de toda Galicia, pero é unha ferramenta que prácticamente ninguén coñece, que agora, visto co tempo, pois evidentemente desde o ano 1 ata o ano 12, pois pasou moito tempo, pero, bueno, ten certo, digamos, que topouso teórico ao primeiro, co deseño da sesión, e froito tamén dun produto que se fixo cos alumnos e paralelamente logo o traballo de campo. Nese mesmo instituto logo deseñamos unha fichiña moi pequena na que había, bueno, pois os datos do informante, datos que nos interesaban a nós do topónimo que recollíamos, dato do alumno, e despois fixábamos daquela, que empezábamos, pois lo que era a rotulación. Isto non quere dicir que posteriormente, co tempo, non haxa outros institutos, estou falando sempre do mundo do ensino, claro, non haxa outros institutos que se vayan sumando a estes proxectos de recollida, que formulen as súas propias fichas en función tamén dos seus intereses, do material co que contan, da xente coa que conta tamén. E entón aí dicía o da Lama das Tendas de Chantada, tamén da Virxe da Cela de Moncero, en Irisoa tamén hai. Quizá iso máis completo que tamén o podemos ver no ben falado este Daniel Monge de Navia de Suarna, que xicen certo discurso, certa prolongación no tempo. Teñen as súas fichas para topónimos, podedes velo máis detallado se queredes nese programa ben falado. Teño un libro de instruccións, unha pequena guía, como se vai cubrindo a ficha, incluso da ficha para os informantes, e despois acompaño evidentemente a hora de clasificar un cadro de tipoloxía, tipoloxía xeográfica. Insistí moito nese aspecto do Instituto Castro Alobre e de todo o que rodeaba a área ao mellor de lingua galega e equipos de normalización lingüística, daquela chamamos así, porque en moitos colexios todo o que, digamos, o traballo extraescolar ou complementario que se fai sobre este ámbito xorde dentro ou alrededor da materia de lingua galega e dentro destes equipos, ou ao lado. Vou sacar 3 ou 4 cousas. Fanse calendarios, por exemplo. Este corresponde ao Instituto Félix Muriel. Non ten nada de particular, nada máis que o Concello de Rianxo desgallado en parroquias. Cada unha das parroquias faz unha aproximación etimolóxica ao topónimo, expresas aquí, bueno, pois a dimensión cuantitativa, onde se repite en Galicia onde non, onde o topónimo maior ou menor, é dicir, é unha información que se pode seriar ou graduar na medida que se queira, e o ano, xa vedes que era o curso 2005. Este corresponde a un calendario destes de mesa dun cole de primaria de Santiago, do Lamas da Vade. Entón, cada dos meses tiña unha fotografía dunha determinada parroquia, facíase unha semblanza toponímica moi sinxela, pero permitíalles aos nenos, polo menos, facer todas esas visitas, facer as fotografías e informarse sobre os seus nomes, e, sobre todo, eu creo que é o máis importante, na área de primaria, eu dicido moito neste aspecto, o neno vaise simplemente familiarizando, porque no que son os cursos máis baixos non se pode pretender que eles fagan clasificacións, nin tipoloxía. Eles simplemente teñen que xogar, irse familiarizando, saber os seus nomes. Moitas veces, o mellor das propias parroquias que ten o concello, ou dos lugares, ou do río que pasa á beira da súa escola, ignoran o seu nome. É simplemente recordar que é algo seu, e entretelos, que lles vai asoando, pero que reparen tamén no nome. Bueno, rotulación de aulas. Houve unha época en que os equipos de normalización pois tiñan unha das cousas era rotular as aulas en galego, algo que é simple. Houve moitas veces, por exemplo, este tamén de Rianxo, que aproveitaban esa pequena, poñerlle o nome a unha aula. Bueno, pois aproveitaban o nome dunha parroquia, e facían un carteliño
Isto, claro, por exemplo, en Rianxo, co perfil lingüístico que ten, o mellor sería fácil facer. Non para min, por exemplo, en Vila García, onde tiña o mellor 1.300 rapaces, onde había 100 profesores nun instituto do centro dunha vila. Hai veces que estas cousas teñen máis ou menor trayectoria, digamos, en función tamén do sitio no que esteamos traballando. No curso 2002-2003 fixos aquí en Moaña, obra deses institutos que tedes aí na cabeceira, esta toponimia na escola, é unha proposta, é un conxunto, así como antes dicía que eran produtos illados de equipos de normalización distintos. Aquí hai un grupo de coles, de CEIPs, incluso de 2 institutos que fixeron iso. Na Lama tamén se fixose unha recollida, análise de nomes de lugar, e despois paralelamente fais un traballo de recollida de literatura popular e demais, non? Ditos, bueno, todo o que rodea moitas veces iso. No Instituto da Coruña, no Puga Ramón, fixose, creo que o ano pasado, hai 2, unha análise de, unha unidade didáctica de toponimia galega castelanizada, ben feita, e iso complementouse cunha exposición na Casa Museo Casares Quiroga. Por iso sempre dicía que o traballo que se faga na aula, por favor, que reverta fora do que é, e sobre todo na comunidade local. Eles evidentemente tiveron o mesmo que tiveron os de Camos, o mesmo que se ten en Vigo, tiveron tamén o paso ese seguinte. Como actividades de aula, pois eu trouxe unha moi sinxela que fixéramos en Vila García, aproveitando o ano en que se dedicou ao Pai Sarmiento, claro, que acababa de maravilla, o ano que se dedicou ao Pai Sarmiento, o Día das Letras Galegas, non? Pois coñecer os libros, as clasificacións, facer a nosa proposta de clasificación, reparar nas viaxes, reparar na comarca de Arousa e trazar o camiño. Ben, isto en canto a experiencias. Se nos temos que centrar en canto, podería traer a de Gondomar, a de Camos, que fixen cos pequenos, así moi por encima, que xa foi anunciada por Pilar, pero que poderíamos ver así moi por encima e rápido. Ben, logo, nenos de 6 anos, verdade? Ben, convidaron esa festa, non o mellor, pois, unha semaninha ou así antes, Lois pasoume 62 topónimos de Camos e dixo, artíllame algo para unha festa de toponimia que imos facer, pois, a final de curso. Evidentemente, nin coñecía Camos, collín aqueles 62 topónimos e dixen, que é o que podo facer con estes nenos de 6 anos e 8 anos. Bueno, deu algo así que la anunciou, deu algo así como isto que vou pasar moi por encima, pero quería que se quedara, ou que vos quedarades, cunha idea do que quixen facer con iso sen dicir. É dicir, empezamos así, fantaseando un pouco, con nomes longos, festeiros, tunantes, con música, con colores, é unha maneira de entrar, non? A caixa das palabras máxicas, unha consigna, sorrían e abrías a caixa, e aparecía ese grupo de topónimos. Aparecía cada unha a súa ficha. Teño que dicir, de antemán, que eu sou malísima debuxando, e recortando e facendo material, pois, con menos tempo, ainda moito peor. Deu así unha cousa un pouco de andar pola casa, non? Pero isto era o que tiñamos en riba da mesa. Ben, cada neno collía unha ficha dentro desa caixa. Temos tantos nomes como nenos hai, e despois reparei, por exemplo, desa lista que ele me daba, había uns nomes que tiñan moitísimas letras, e había uns que eran máis pequeniños. Un neno de 6 anos lee. Entón, é algo que, por exemplo, nomes longos e nomes curtos non ten demasiada importancia tampouco, pero para eles falle repararse en que hai uns que teñen certo empate e hai outros que son máis pequeniños, máis axeitados. Entón, a mí permitíame simplemente traducir iso nunha ficha grande, nunha ficha pequena. Que era o que ia dicindo, porque como íamos reparando en cada unha delas, o neno ia lendo cada un dos nomes. Eu o único que pretendía era que escoitase, que fose oindo moitos.
non? Despois, aquí atopábame que había unha serie de palabras que eu podía atopar por familias, que eu podía organizar por familias. Entón, se compartían, digámoslo así, para entendernos, un mesmo lexema, formaban parte da mesma familia. É dicir, tiñan o mesmo corpo. E a mí ocorríseme poñerle o mesmo vestido. Pero se reparades, ainda que todos teñen o mesmo corpo e teñen o mesmo vestido, o vestido é de cor diferente. Vale? Entón, aquí está a Carballeira ou Carballán, que era parte dese 62, aquí están todas as fontes, aquí están as presas e aquí están todas as penas. É dicir, mesmo concepto, pero distinto corpo. Tamén vi, había unha serie deles que remataban todos no mesmo sufixo. Non lle podo dicir a un neno de 6 anos a palabra, o concepto sufixo, pero sí lle podo dicir que ao final do seu corpo ten uns zapatiños. Entón, evidentemente, ao final desa palabra había sufixos que se repetían. Eiras, os al, abundanciais, ou os eiros. Aquí, observei que palabras que tiñan unha única vocal, palabras que tiñan dúas, ou palabras que tiñan prácticamente todas. É algo simple, un neno tamén de 6 anos distingue porque empeza a ler vocal e consoante. Por tanto, aquí dixen, bueno, como xogo con unha, dúas ou todas, imos ver se son palabras festeiras, é dicir, alegres, e representei-lo cos globos. Aquí axudeime, como había varios adxetivos cualificativos que estaban dentro do topónimo, axudeime do que é a cor da propia palabra, digamos, non? E aquí está a boca do río moi simplificada. Entón, con isto como base, eu estaba explicando evidentemente que había familias de palabras, que había palabras que compartían sufixo, que unhas eran máis longas e outras máis curtas, e evidentemente así íamos pasando por cada unha delas, cada un dos nenos ia collendo unha, na medida que el quería, e evidentemente isto despois aparecía todo nesa cordiña, colgado, e despois elixiamos o noso favorito, é dicir, a actividade sempre ia encaminhada cara a elixir un favorito. A lenda era que repetiu Pilar cando me presentou, os favoritos para todos, e evidentemente eu tiña que pronuncialos ben, eles tiñan, cando os lían en voz alta, que pronuncialos ben, tiñan que lelos ben, tiñan que escribilos ben, e, a parte diso, pois eles, como tiñan a entrada de que eran uns gardas de nomes máxicos, polo libro de luz, non sei se vos acordades da primeira imaxe que ela mostrou, no que había unha detective coa súa lupa, ben, seguimos coa mesma idea, e despois, entón, evidentemente, había que outorgar o seu diploma, como ben dixemos antes, era a súa medalliña, non? Cos nenos máis grandes, esta estrategia non valía, porque só recibe ben un neno pequeno, pero un neno máis grande, evidentemente, non é así. Entón, e aparte, tamén era unha clase un pouco máis grande. Bueno, pareceu o misterio das 7 portas, como podería ser calquera outro. Bueno, o objetivo, entón, por retos, non? Buscar un tesouro, eles tiñan que ir abrindo as 7 portas misteriosas, e para que fosen chegando a cada unha delas, evidentemente, tiñan que ir superando unhas determinadas preguntas. Eran superdetectives, logo, incidindo outra vez no daquela neniña coa lupa, tiñamos sempre, digamos, un auxiliar, que era Lois, que nun determinado momento que eles non soubesen continuar, el daba pistas para que continuasen o camiño e que continuase o avance, e, evidentemente, empezábamos coas portas. Cada 2 nenos facían cada unha da pregunta, entón había un guerreiro xigante, isto é algo fantasioso, como lograrán pasar por ela, entón escribían o nome do sitio onde vivían, logo dábase a resposta correcta, e eles marcaban se pasaban ou non a porta correspondente. Aquí parábamos nos zootopónimos, nos escorpións venenosos, entón como lograrían pasar por ela? Bueno, pois
íamos recordando zootopónimos da zona de Camos, non só dos 60 que tiñamos nós, senón doutros que eu buscaba, e axudámonos para escribir as parroquias. Despois aquí había un monstro terrible, entón tiñan que beber a auga do regueiro, pero a auga do regueiro que pasaba por cerca deles, sabe como se chamaba, entón recollían un vaso, debuxaban no cadriño e cumprimentaban o nome do rego que pasaba por ali, ou do río, pasaban ou non pasaban. Aquí o número 4 é para recordar todos eses ruídos, esas músicas que ten a toponimia, o platillo das estelas, o pitotren, o roncadoiro, todo o bufador, todos eses que hai por aí. Entón eu daba moi rápido, ia lendo voz alta moi rápido todos eses nomes e outros que hai por Galicia adiante, e eles ian escribindo e anotando 3 para cumplimentar a súa ficha. Estes eran os fitotopónimos, me vou deter. Despois aquí tiñan un burato moi profundo, entón, de todo o que dixeramos na clase, cales eran os que máis lles chamaron a atención, e despois aquí, evidentemente, tiñan que contar un chistiño, repasábamos zoo, e aquí metíamos e dicían cantas portas lograches abrir, entón, evidentemente, todas as sabían todas, porque con axuda os os accedían aí. Entón, estaban moi contentos, entraban esa montaña do tesouro, abríamola, por suposto que sí, e aí había unha palabra, a palabra compromiso, evidentemente. Entón, o compromiso no que nós queríamos incidir outra vez, o mesmo que fixéramos os pequenos, a mesma mensaxe, non? E despois, evidentemente, estes o que se otorgaba era un diploma de garda do tesouro. Ben, paralelamente a isto, dicimos de que materiais dispoñemos agora mesmo se queremos traballar con toponimia na escola. Ben, fixemos, creo que se presentou, vou ir por niveis. A ver, no ano 2008, saiu este libriño que se chama Enredando nos topónimos con Rodari, e saiu por unha necesidade que eu vía de traballar, que eu intuía que había, de traballar a toponimia pero nos niveis máis baixos, nos niveis de primaria. Como podería formular algo que non tocase para nada unha posible clasificación semántica, nin que comprometese demasiado algo, como me podía centrar no lúdico e deixar, digamos, ese propostas de clasificación, bibliografías e demais para os máis grandes. Como a un neno de 6 ou 7 ou 8 anos se pode acercar sin dicindo, pero sin dicir, e aprendendo sin aprender. Ben, formulouse isto en 13 fichas. É unha proposta aberta, esas fichas son editables, entón cada quen pode tratalo ao seu concello. Evidentemente facía sobre o meu, sobre Trabada, porque en principio pois logo esa unidade ia destinada a 53 nenos que hai ali no cole de Trabada, que cada vez son menos, entón, porque era algo natural e próximo que eu tiña, non? Ben, se o quixese definir, vou ir moi por encima, porque senón levaría moito tempo. Eu, se quixese definir o libro en 6 conceptos, pois diría que son entretementos, feitos con nomes de lugar, os destinatarios son mestres de primaria, os nenos para os que se recomenda traballar son 6-9 anos, son 13 fichas editables, e despois, ao final, pois aparecen objetivos contidos e solucións. Axudeime de lecturas de Rodari nun primeiro momento, porque vin que era un autor que a mí me ofrecía a posibilidade de fantasear e de acoplar o que eu quería transmitir. Evidentemente, sempre hai os presupostos iniciais. Eu partía de algo que eu dicía tamén, que o coñecemento non é unha cantidade, senón que é unha busca. E, en realidade, o que eu teño que facer é non darlle cantidade de saber ao neno, senón darlle instrumentos para que axuden a buscar. Evidentemente, a fantasía era o mellor instrumento que a mí se me brindaba.
En realidad, o único que se quixo facer con isto era manexar dunha maneira lúdica e dunha maneira creativa e tamén formar en conceptos moi básicos os nenos máis pequenos. Unha maneira fácil de facelo é logo o xogo, non? Ben, poderíanse clasificar esas fichas, e agora vou pasalas moi por encima para non determe demasiado. Poderían clasificarse en 3 bloques. Nunha parte centro únicamente no que é o significante, noutra parte traballo a morfoloxía pero sen nomeala, e noutra parte, pois, digamos, esa dimensión máis lóxica. Ben, aí tedes a Xanciño perde todo, que vai perdendo, perdeu a voz, a gana, o pulo, o turno, a carteira, sen máis. E aí tedes topónimos de trabada ou de calquera unha das vosas parroquias ou lugares de nacemento, traballo, nos que podedes quitar de letras, vogais e consoantes, e van repasando. Evidentemente, os que van marcados en cor laranxa son para os máis pequenos, entón aqueles que son máis próximos ao seu lugar, ao centro educativo ou á súa parroquia respectiva. Trabade un sitio pequeno, ten 8 parroquias, pero os nenos desplazanse ao centro educativo desde distintos lugares, entón aqueles que estuvesen máis próximos sempre o seu lugar de nacemento, no que viven, no que está o cole. Para os máis grandes, que están propostas as actividades en azul, pois xa se alongou un pouco máis. Se no primeiro eran nomes de parroquias, nomes das 8 parroquias, no segundo habería nomes de lugares desas 8 parroquias, é dicir, ábres un pouquinho máis o campo. Ben, aquí son erros creativos, os famosos erros creativos. Enganámonos nunha letra e son dunha historia. Nós temos Xuga, lugar real, Boa Vista e a Mota, eu engano e escribo Xoga, Boa Pista e Meta, e a partir de aí os nenos poden escribir, evidentemente, como turistas da fantasía. É un pretexto para non só repasar as parroquias, imos contando todos aquelas topónimos que van traballando en cada unha das fichas. Na primeira, parroquias e lugares máis próximos. Segundo, pois outros lugares. Se vos fixades, bueno, se vos fixades non, que non coñecedes o concello, pero Xuga está dentro da parroquia de Trabada, estes están pois dentro da parroquia de Sante, que é a máis grande e a que ten máis nenos. Bueno, a bomba da fantasía é un recurso que todo o mundo que é profe coñece, entón botamos un elemento extraño nun sitio que é habitual e a partir de aí pois describimos este a parroquia de Sante. En Sante cae un elefante e entón eles, pois, evidentemente, empezan a escribir. Aquí está atrapada no medio dunha treboada, que xa aproveitamos todo iso. Aquí facemos rimas con topónimos, que é algo que pode facerse moi facilmente, pero axudados, evidentemente, por ese poeta chorón. E aquí imos facendo, pois, estruturas bimembres, no que repasamos nomes dali, ou incluso os concellos de Lugo que están máis próximos, os que van á feira, os que van ás festas por ali cerca, os que van ao médico. E aquí non nos centramos só nesas rimas, senón que trabucamos un, é dicir, facemos rimas bufas. Bueno, esta parte logo primeira para deternos no significante, vogais, consoantes, rimas, demais. Aquí entramos no que é a morfoloxía. Este é un botonciño que vai buscar a súa casiña, aí están lexemas, aí están morfemas, xuntamos as súas pezas e formamos palabras. Aquí estarían xentilicios, xentilicios con lugar de procedencia, xentilicios con provincia de procedencia. Aquí temos o prefixo arbitrario xogando co país do desdiante, é dicir, unha lectura que a mí me permitía facer todo iso. E a partir de Lousada, que é un sitio real, e Abres, que é un sitio real, e Pacios, que é un sitio real, o meu lugar de nacimento, a parroquia a que pertenzo, é un sitio que está un pouquinho máis lonxe, pois metemos o sufixo diante, propia ou impropiamente, e empezamos a xogar co país do des Abres, co país do des Pacios e co país do deslousada. Aproveitamos sempre, ou aproveitei eu, lecturas complementarias que lle axudase ao propio neno a meterse pois, todo nese ambiente fantasioso, digamos, e aproveitando o prefixo des ou
si o prefixo des, o país co des diante, pois traemos o desleitor de Paco Martí. E o desleitor e desler e demais, témonos na Terra Chá, e Trabada está en Lugo, non na Terra Chá, pero no norte de Lugo, co cal estamos sempre traballando sobre a mesma área xeográfica. Aquí está o reloxo parte todo que aproveitamos para partir palabras compostas, partir e soldar, despois, entón repasamos todos os compostos. Aquí está o armario con encanto, que ven a ser o mesmo que vos dicía antes dos vestidiños, os vestidiños lexemas, zapatiños prefixos, e todo colocado no seu armario, faría a súa familia, non? Bueno, dito así, de unha maneira un pouco máis relaxada. Topónimos a toda cor, aí repasamos os adxetivos cualificativos que andan por aí polo medio e collemos unhas gafas que o fan ver todo dunha cor ou doutra según nos interese. Aquí medimos un pouco espacio, cando somos pequenos seguramente exploramos pois isto con un pasiño de pulga, un pasiño de león, un pasiño de xigante. Bueno, pois aproveitando esas medidas fantásticas, pois exploramos realmente o espazo que teñen ao lado. Aquí está un conxunto de topónimos con un extraño, entón buscamos nunha serie aquel que sobra, ou que non é igual cos outros, Outón, Pradón, Callón, Zarradón, Granxón e a Rabexa, todos reais. Entón, evidentemente, eses primeiros comparten ese on e a Rabexa vai fora. Esta é a proposta para os nenos máis cativiños, este sería para os máis grandes. Ten un grau diferente de dificultade, trabada, trampa, atrás, tiros, trobos, trabadera e trampas augas. Evidentemente, para buscar cal é o que sobra, é un pouquiño máis difícil que os primeiros que eu seriaba, non? Bueno, aquí están as operacións matemáticas para recordar os topónimos compostos. Bueno, non tería moito que dicir, sumamos e restamos, aproveitamos ese concepto. Aquí están cadeas de topónimos. Nós temos ali na parroquia de Trabada unha leira que se chama o Tallo, o Talliña, o Tallón, non? Entón, evidentemente, a partir dese feito, que é un feito real, pois establecemos diferentes cadeas e vamos vendo, pois a partir da palabra teixo que nomes temos, ou a partir da palabra casa, cales aparecen. Hai unha parte que é moi productiva, que é a do refráns con topónimo, frases e ditos con topónimos deles, moi importante, que se poden facer moi ben. Nós aquí tiñamos, simplemente reparando na rima, estructuras moi pequeniñas e que se poden acoplar. En toda a literatura, recollidas populares, aparece sempre esta parte da toponimia que podedes aproveitar moi ben. Despois, eu primeiro fíxeno con topónimos locais, pero despois fume expandendo topónimos galegos, tamén o que vin dos habitantes do sitio, por exemplo, os que somos de Abres, ou os que son de Rilo, os que son de Foz, os que son de Viveiro. E despois aquí o tempo a través do refráns. Outro ámbito tamén que podedes traballar moi facilino na escola. Entón, seriando, non? Nos dicimos aire de meira, caldeiro a boceira, ou cando chove e quento o sol, ando a demo por Ferrol. Este tipo de primeiras de Ribadeo igual, non? Entón, evidentemente, aquí o anuncio do tempo atmosférico a partir desas citas de nomes é importante. Aquí saltei outra vez, aproveitando o que Rodari me ofrecía a proverbios orixinais e con graza que eles podían facer. E aquí proverbios vellos, os que lles preguntan a seus pais, os que lles preguntan a seus avós, o significado diso. E despois, o propósito último era que os nenos lesen, non só lesen cousas deles, senón lecturas complementarias. Antes facíase aquí referencia, facía Pilar referencia ao libro de Fina de Casal de Rei Podes Vir, evidentemente está Podes Vir, pero Ana María Fernández, por exemplo, ten eses países tan imaginarios do non sei que, o país do non me digas, o país do que me dis, non sei onde, non sei máis. É dicir, eso cando traballamos con nenos pequenos, pois, os que o fixemos, dá moito xogo. Carlos Reigosa tamén ten un val de Velasvir,
non algo real, senón darlle un pouquinho máis de empaque. Eu utilicei para o norte de Lugo o seminario de Mondoñedo, fixo unha recolla de literatura popular do norte de Lugo que se chama Carón do Lume, e que me era moi fácil a min para traballar todo o referente a toponimia desa parte. Está Santa Cruz, Vila Selán, está Ribadeo, Mondoñedo, está Labrada, Romariz, Vilalba, San Pedro de Benquerencia, algo que os nenos nosos, os nenos de Trabada, pois evidentemente vían como próximo, porque o están escoitando, non? Ben, despois poemas, trabalínguas, lecturas complementarias de Rodari que ben me axudaban tamén. Despois, é dicir, lía, tamén escriben, aquí escriben a partir da árbore das zapatillas, e aprenden. É dicir, eu sempre recollo esas frases clave que me poden axudar, que non se lles pode pedir aos nenos que amen un pasado se non o senten seu, e sentilo como seu, evidentemente, é entendelo e coñecelo, non? Bueno, a parte disto, esta sería a proposta para a primaria. A proposta para a secundaria, temos a guía, a que teño que cortar. Quédame moitísimo. Bueno, pero hai unha hora. Sí, pero temos que axustarnos aos que interviron antes. Bueno, se me mandan unha hora, é unha hora. Non, 5 minutos máis. Non, fago a despedida. Para a secundaria teríamos a guía de secundaria, esta que presentamos no ano 2003. Creo que o xogo que Luz vos fixo referencia que fixemos para Santiago de Compostela, para o Concello, isto en canto a recursos. Gustaríame tamén incidir na parte de certames e na parte de institucións externas ao propio ámbito educativo que si propician que se fagan cousas de toponimia. Por exemplo, o Museo do Pobo Galego. O Museo do Pobo Galego convoca cada ano ese premio Antón Zaguas aos proxectos didácticos que gañou Camos no ano 2005, pero que no ano 2003 a gañara un centro de Caldas, o Afonso VIII, creo que se chama. Un cole tamén de primaria. É dicir, que o propio Museo do Pobo Galego, dentro do seu abano de certame, pode entrar a toponimia e hai traballos premiados e recoñecidos dentro deste ámbito. O Museo de Pontevedra, premio López Suárez Castillejo, se non me recordo mal, tamén ten un abano para poder haber unha vía para poder traballar con toponimia e profes que poden concursar dende aí. Toponimia, concurso de toponimia mariñeira da confraría, pasamos ao outro ámbito, as confrarías. Confraría de Bueu. Tamén houve posibilidade de que os coles se sumasen a ese proxecto de toponimia, concurso de toponimia mariñeira ao buraco do inferno. A asociación Vai polo Río, de Pontevedra. Toponimia do Río dos Gazos. Carlos Solla, ten aí o Concello de Pontevedra, e esa asociación fomenta tamén incluso a visita de coles e eles poden participar. O Instituto de Estudos Carballinenses tamén lle dá entrada. Os amigos do Museo Histórico de Ribadavia tamén houve anos en que puderon participar ou foron premiados neste ano. O que quero dicir con isto é que hai que estar sempre, para os profes que estades na aula ou para aqueles que están interesados no mundo do ensino, hai que estar sempre atento a todos estes polos, a todos estes referencias que nos veñen de fora, porque non só dentro do ensino formal se pode facer cousa, senón desde fora estar atento para participar en actividades que a propia sociedade pois xera. Gracias por... Eso.
eu quería pedirle disculpas a Xulia e o público por ter descoberto un pouco aquela actividade, pero que a min encantoume e eu non tiña previsto que ela recollera a nosa experiencia. Mira, unha cousa. As ferramentas das que falabas están a dispor na nunha página web ou podense descargar os dixaxe ao principio? Ou, non sei. Están na web, na página da web, e se non, se hai algo que falte, pois dirixíndose a mí. Mira, no verán dos topónimos podes conseguir en librería? Non. É algo que, a ver, é unha parte que a mí tamén me gustaría subliñar. Non por o feito, pero dende o ano 2003 a guía de secundaria debería estar en todos os coles de Galicia porque elas foi repartida. Eu enredando nos topónimos fixos igualmente noutro período, noutro goberno no ano 2008. Por tanto, esas ferramentas se non se dan a coñecer, pois supoño que será porque ou ben non saben que están ali ou a xente non está interesada, pero foron sempre libros que eu dei gratuitamente, é dicir, que únicamente a propia Consellería fixo o feito de difundilos e dar aos coles, é dicir, eu dou gratuitamente co objetivo de que eso pase a ser recurso de cole, recurso para os coles. Por tanto, non serán ferramentas que deberían existir a esta altura en cada un deles. E despois eu devo ter por ali unha caixinha se alguén está desinteresado en ter o papel. Vale.